parabéns a todos vos polo traballo que fixestes de ser capaz de que, verso que me tenes comentado, son oito equipos en toda Galicia, masculino e femenino, parece que xeste seis ou sete, para que de 360 concellos, que dous xa estén no Grove, pues, todo un orgullo da potencialidade que ten o Grove na práctica deportiva, non só deporte base, sino neste caso tamén de persoas, como ben comentabas outro día, que se recuperaron de que xuntáronse un día e tomaron en serio unha práctica deportiva como fútbol gaélico, así tamén consérvanse todos moi, moi xóvenes, moi guapos, e sobre todo que seamos quen de que tres, non? De que tres cheguen a un campeonato de uns xogos célticos ou gaélicos ou os World, este tipo de actividade, é que Galicia, neste caso, tres deportistas locales, sean quen de conquerir unha presea como é dun título de dun pochamango de xaxo campeón do mundo e bronzo. Un campeón do mundo. Todo un orgullo para Matías, para Mario, ademais para Eva. E vamos a esperar que para os próximos xogos, pues, xa medio equipo xa o Grove, non? E pouco máis, xa paso a palabra ao alcalde. Por fundo. Bueno, pois, moi pouco máis que añadir, non? Pero, bueno, sobre todo mostrar a satisfacción que produce, pues, bueno, que unha vez máis esta sala e, bueno, máis concretamente esta casa que, a verdade, que está certamente acostumada a facer recebementos deste estilo, sobre todo no eido deportivo, non? Prácticamente de todas as especialidades, con especial incidencia, se cabe, no mundo do mar, porque aí, pues, bueno, hai unha presencia máis importante e unha tradición tamén e unha base moi consolidada dende fai moitos anos. Pero nun lugar así, nunha población como a nosa, que teña, digamos, actividade deportiva, pois, esa forza que se vayan añadindo, pois, novas especialidades, neste caso, moi novas, como recordaba Alfredo agora, de presencia todavía moi testimonial en non o Grove, senón en toda a comunidade, que sin embargo, empecemos con esta forza, verdade, que é unha grande satisfacción. Por lo tanto, a todos os que compoñedes esta familia, a familia do fútbol gaélico, ainda que representado neles tres nesta ocasión, porque, digamos, que foron que nes puxeron a pica en Flandes, pero a toda a familia que formades o grupo gaélico, non só os deportistas, senón os equipos directivos que tan necesarios son para levar adiante todas estas actividades e seguro que, bueno, amigos e familias, non? Que ven sempre moi implicadas nestas situacións, mostrarle a satisfacción non da Casa do Concello, senón de todos os grovenses por contar con unha especialidade máis, con un deporte máis, digamos, nese fabuloso elenco que afortunadamente xa contamos. Dentro dunhas semanas se celebra a gala anual do deporte grovense, dúas ou tres semanas creo que estamos con ela e nada, que esperamos vervos ali de novo e para que este momento que ahora compartimos aquí, pues bueno, pouco menos que en privado, sexa tamén compartido pois, por todos os grovenses que van a acudir a mí. Moitísimas felicidades.